das Nacións Unidas son os povos os que deben decidir sobre o seu destino. Debemos sumar con rapidez voces de todos os povos do mundo para dicir basta á guerra e á violencia. A guerra é unha traxedia para todos. É urxente desarmar a razón armada. Hoxe, máis que nunca, son necesarios a capacidade de diálogo e de alianza, o compromiso de intentar a resolución pacífica dos conflictos, fomentando actitudes de encontro e respeto. Indicamos, primeiro, o desarmamento nuclear a nivel mundial. Segundo, a retirada inmediata de todas as tropas invasoras de todos os territorios ocupados. Terceiro, a reducción progresiva do armamento convencional. Cuarto, a sinatura de tratados de non agresión entre países. Quinto, a renuncia dos gobernos a utilizar as guerras como medio para resolver os conflictos. E quinto, o rexeitamento de toda forma de violencia. Non á guerra, non á violencia, si á paz, si á xustiza. Guipala, Comisións Obreiras de Galicia, o Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia, o Colexio de Psicoloxía Social de Galicia, a Coordinadora Galega pola Paz, o Foro Galego da Inmigración, a Fundación Cultura de Paz, a Iniciativa polos Dereitos Humanos, Irimia, Médicos do Mundo, Mundos en Guerras, OSPAAL Galicia, Seminario Galego de Educación para a Paz, UGT Galicia, XENEME Intervención Social e o Sindicato de Traballadoras e Traballadores do Ensino de Galicia. Moitas gracias. Eu son Rubén Sánchez do equipo promotor da Ruta Galego-Portuguesa. Nos, os discriminados polas nosas ideas, pola nosa pobreza, pola nosa raza, pola nosa religión, ateísmo ou agnosticismo, polo noso sexo ou orientación sexual. Traemos hoxe aquí a gaita da paz e da non violencia. Nos, os invisibles para os medios de comunicación, os que temos renunciado á vinganza, o prestixio social e o medo, temos a forza que cambiará o mundo, a forza da non violencia activa, e con ela pomos en pé a marcha mundial pola paz e a non violencia. Hoxe traemos esta gaita feita por Patricia Cela, muller, artesá e galega, que trae o sopro feminino da non violencia activa. Temos que agradecer os famosos, temos que agradecer as institucións que están arraupando esta marcha mundial. O día 11 de novembro, ás 9:30 da mañán, en Berlín, no cume dos Premios Nobel da Paz, o inspirador ideolóxico desta marcha aprofundirá nas ideas da marcha mundial. Con esta gaita queremos deixarvos o sopro dos desplazados, dos emigrantes e de todos os galegos que farán soprar a gaita no percorrido da marcha mundial. Gaita Peregrina empeza a súa viaxe. Varias cidades galegas fan festa por este motivo. Pero se suman moitísimas voces en todos os sitios, en todos os lugares. Tamén os brazos anda o meu abrazo, en outras mans as túas mans, e a causas sociais, medioambientais, políticas, ecuestrais. E digo que se todo está no tempo,
Se ti e eu non temos leito, praia, peixo certo, verso na cociña a temperar, ollar en ollar, sabor a sal, correo mesmo. Que proporción estatística existen? Só as mentiras que nos fan sentir importantes, as putas que nos escandalizan, os membros electos da democracia e os asesores de imaxe que nos converten en deficientes emocionais. Eu son o último vestixio da miña estirpe, dixo Moamelra. Xa me deu 3 avisos. Subiu ao pexegueiro, ponla do meio. Escreva os teus desexos antes de parar o tempo. Esta da paz como ia faltar unha voz importantísima, como son as voces dos nenos, vítimas directas moitas veces das peores das violencias. Unha rosa. A paz é necesaria desde o campo ata a praia. Con paz e armonía podemos vivir todos en compañía. Cando falta paz, botarémonos a temblar. Eles súmanse a todos os que estamos en moitas vilas e cidades hoxe, porque facemos festa por motivo da saída, do primeiro día da marcha galego-portuguesa, da saída da gaita peregrina, un migrante, que veu desde Fisterra, pasou por Negreira, chega a Santiago agora, vai pasar esta tarde pola Coruña e por Foz, pero tamén fan festa en Vigo, que fai festa sobre rodas, sobre as dúas rodas dunha bici, unha bicicleta que tamén ben pode levar a armonía por onde pasa. E creo que de algo deso nos vai falar agora alguén que o sabe moi ben, Anxo Moure. Atrapador de contos, un atrapacontos solidarios e además inventor da árbore atrapadora de contos que vos podedes facer. Sabedes que por culpa das guerras, pero tamén por culpa dos incendios, do lixo, os contos fuxen de ríos e fuxen de desertos, e fuxen dos corazóns dos nenos. Temos que atrapalos e devolvelos. A marcha ten moita música de moitas orixes, e todas un só berro, darlle unha oportunidade á paz. Facer que esa maxia que seita ten a marcha mundial funcione ainda máis e siga a recabar apoios ali por onde pasa. Para defender a paz, a non violencia, para sumarme aos compañeros e as compañeiras que teñen demostrado co seu sentimento máis fraternal que outro mundo é posible. Ainda estamos a tempo, erguete, saigamos a rúa pronto, a tapar con claveis os fusis e os convirtan en xoguetes rotos.